No centro do Viño de Monforte tiña lugar hoxe unha reunión da Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra. En representación do Concello de Chantada acudiu a concelleira Pamela Fernández. Na mesa estaba a presidenta da asociación acompañada polo secretario, así como o tesoureiro. Dende a directiva fan un bo balance deste pasado ano. O balance do 2012 pois moi positivo en todos os aspectos, cumpliuse todo o programa que habíamos feito, non? De percorridos por o camiño de inverno e tamén percorridos por outros camiños a Santiago, porque o número de socios pois hai que darlle a conocer tamén outras alternativas, non só o camiño de inverno. E destacar da programación do ano pasado as xornadas que foron dedicadas ao Concello de Sober e de Ribas de Sil, que foron, a verdad, moi positivas e dedicadas ás plantas medicinais e aos cogumelos. E, bueno, de feito, pois, o novo programa recolle fotos desas xornadas. Destacar a peregrinación a Roma, que tamén, bueno, pois, cualquier peregrino, tamén o feito de ir a Roma, pois, tamén lle gusta, non? E tuvo moito éxito. Destacar un viaxe ás terras de Aragón, porque queríamos darlle a coñecer aos nosos socios, pois, esa entrada á península, non? De peregrinos que veñen de Europa, lá por Sompor, Jaca, Canfrán, e, bueno, tamén foi unha experiencia moi positiva. Para o mes que ven fará un ano da presentación da páxina web da asociación, que marcou unha parte máis do éxito deste ano pasado. Hai moitas entradas, máis de 13.000 entradas, menos de un ano, e unha páxina que todavía non a tiñamos conectada a Facebook. A conexión ahora con Facebook é reciente, de fai escasamente un mes, co cual pensamos que se vai a duplicar ou moito máis esas entradas. É unha sorpresa esa páxina, non, a cantidad de entradas que ten. Dende a asociación queren agradecer a todos os que se implican nesta labor, aínda que haxa algúns que non fan todo o que deberían. É de agradecer a colaboración de todos os concellos, por donde vamos, non? Unhos máis que outros, e é verdade. E, bueno, logo teño que dicir que a xunta directiva que está ao meu redor pois me está axudando moito desde o Concello de Quiroga, sobre todo tamén Chantada, que aí os membros de Chantada pois están facendo unha gran labor, desde a oficina de turismo, o secretario que tamén é de Chantada. Temos informatizado todos os datos, en fin, que demos pasos moi importantes porque estamos falando ahora mesmo de casi 300 socios e iso supón un movimento que necesitas axuda, senón é imposible de leválo a cabo, non? Tamén se presentaron as actividades do ano que ven. Un calendario de percorridos que se plasma nun trítico e nun cartel que penso que lle dá rigor a unha asociación que fai as cousas seriamente, que quere non facer as cousas así a salto de mata e hoxe unha cousa mañá outra, senón que todos os socios saiban o que hai programado e, bueno, contando coa colaboración de concellos, pois pensamos seguir levando a cabo toda esa programación. Faránse rutas polo camiño de inverno, polo francés e polo primitivo, pero a asociación tamén elixirá novos cargos. A actual presidenta atópase con gañas de seguir ao fronte da asociación. Bueno, en principio, pois, a estas alturas non podo. Seguirei, se é que o consideran os socios, non? Pero, bueno, todas as alternativas son fantásticas, non cabe duda. Estamos abertos a calquer nova alternativa, indudablemente. Pois iso saberase o vindeiro domingo na Asamblea Xeral de Socios, que terá lugar en Monforte pola tarde. A mañá haberá, como non, un percorrido polo camiño de inverno.